Ola, amigos e amigas, benvidos unha semana máis ou como que non estamos na Radio Galega. Son, para os que están na radio, na FM, son as 12:04 do 29 de setembro. Estamos rematando xa o mes. Como marcha o mes, cuarto programa desta oitava temporada. Sí. Queda moito para rematar a temporada. Pois quedan 37 programas. Pero levo preguntando isto de que non preguntou, empezou a semana pasada, pero creo que vai ser un running gag. Quedan 37 programas. Veña, aguantarás. Vale. Home, Joaquín Sabina con nos. Oye, Joaquín, ¿Cómo estáis, chavales? ¿Qué tal? ¿Caíches en algún escenario últimamente? Todavía no, pero estoy esperando a caer de alguno. Muy bien, bueno, luego non sabemos, Joaquín luego va a interpretarnos algo, de algo, o que sea, pero o que sí sabemos é que temos esta semana tamén con nos, no como que non, o grandísimo Alberto Cuña. ¡Bravo! ¡Bravo! Gracias, amigo. Gracias. Benvido, Alberto, como estás? Que ben, despois Para de semana... teño que poñerme así, xa. Mira, tivemos os reels esta semana vendo como interpretabas, como imitabas. No, reels digo os vídeos curtos, mamá. Xa empezamos. Os vídeos curtos deses que saen nas redes sociais, así estiraos, como cantabas por David Vidal ese tema, bueno, que foi unha aliada. Bueno, es que ustedes ya me entienden. Ustedes entiendo que no sepan cuánto me de una portería, pero yo musicalmente soy el mejor. No, sen dúbida alguna, moitísimas grazas, señor Vidal, foi parabéns polas chuches tamén, que é unha cousa que tiña que dicirse dende hai moito tempo, señor Vidal. Dito isto, imos comenzar. De las chuches soy yo. Bueno, tamén, vosotros tamén. Sí, las chuches. Pero non, dicía Vidal, bueno, cousas miñas. Temos Alberto Cuña, temos concurso CQN e amigos e pero amigas. estabas haciendo publicidad encubierta, claro. Bueno, a verdade é que non é publicidade encubierta porque Vidal non nos paga nada. Entón, no, pero claro, no hai emplazamiento tampouco. No, que non se emplazámonos de semana en semana para que a xente que pillei agora. Vale, eu tamén. Bueno, nada, é igual, bueno, cada un temos uns tempos. Actualmente vai claramente por diante da nosa. Tampouco non, cada un temos uns tempos, non pasa nada. Digo que hoxe temos concurso CQN e volve o Museo Mutante. Temos o grandísimo Fran Rodríguez, director de contidos do Como que non, de aquí en a distancia, sempre preparado para sorprendernos. E aparte, díxome fora de micro que hoxe trae unha sorpresa no Museo Mutante que leva agardando por ela 2 temporadas. Sí. Dende a preventa e que por fin lle chegou hai uns días. O sea que hai que ver que ocorre. Xa era para ahora ou para despois do funeral. Sí, bueno, vamos, nos encantadísimos de que sexas quen de recibila aínda en vida. Pero de todo iso falaremos despois de que soe a sintonía, porque hoxe co concurso e con todo isto temos moita ferro que pasar pola dalle. Como andamios, como que non, estamos no programa número 292 do Como que non, estamos a piques de chegar aos 300, lembrade, gran grabación do programa 300, o 14 de novembro en Lagulet. Se queredes vir, se queredes vir, vale, se queredes vir, sí, queremos. Home, eu quero que veña todo o mundo, somos quen de todo estar. O mundo non cabe na Agulete. Bueno, todo o mundo non, por iso como hai prazas limitadas, sí que pedimos que se queredes vir a entrada de balde, pero se cobramos. Pues igual, na revenda, cuidado. Bueno, 2 euros ven. Polo momento non. Non tedes ideas que nos cobranos. Non, a vos non, pero No Bernabéu. Non, a vos non, pero bueno, no, de todos os xeitos, digo, non, imos ir por partes como Jaco Destripador. Sí. Este vindeiro 14 14 de novembro, que queda ao final mes e medio. Se queredes vir, os ointes, as ointes que ides estar por Vigo, na Rúa Oporto 11 en Lagulet, un sitio mítico do Como que non, onde realizamos moitísimos programas, donde comezamos esta temporada, lembrade, un mail a comoquenonradio@gmail.com e sinxeramente tedes que indicar os nomes dos asistentes porque as prazas son limitadas. Imos tentar meter unha boa festa, imos gravar o programa 300
e tamén o programa 301. Por lo tanto, Odisea no son... O 301 Sí, señor. xogamos a Diana. 301, vale, perfecto. O 301 xogamos a El Diana. programa, que era 300 millóns. Que era... 300 millóns que presentaba Pepe Domingo Castaño. Pepe Domingo Castaño. Sí, señor. Sí, señor. Hola, hola. Un grande, de aquí, ademais, de Grandísimo. Galicia. De Padrón. De Padrón, sí, señor. Máis ni menos. Pois nada, que xa está dito, como que non, programa 300, esta 8ª temporada, estamos moi contentos e imos tentar estar ao menos todo o equipo, mesmo o mellor está Pepe. Ostras. Vale, sí, está tamén facendo Vaya. números para vir en persoa. Carlos, vai a ver espartanos a lombo. Bueno, o mellor o cartel había que pensalo niso, non? Eu que pasa é que eu espido perdo moito. Bueno, Tamén pero a che ver, digo. podemos pintalos con carioca. Con Carioca, vale, moi ben. Os Pois músculos, pareceme digo. ben. Carioca ainda existe como Sí, marca de sí. rotuladores. Sí, seguro. Sí, son os que compra Tate Montoya. Ah, vale. Vale, moi ben. Bueno, pois xa sabedes, como sempre, no como que non, fresquiño todo, moi fresco, que corra o aire. Fresco. O programa da naftalina. Na Radio Galega, cando xa son nestes intres as 12:10 da noite, 29 de setembro. Xa estamos en outono. Xa estamos en outono. Xa estamos en Ledicia, outono. que ledicia. Sí. Xa están caendo as follas. Dos Ti es máis de inverno, dixeches. Sí. non? A mí gusta o outono. Sí? Sí. Algúnha razón en especial? Xustifica a túa resposta. Bueno, porque sí. Vale, é que estaba poñendo os que non vedes o vídeo podcast, estaba poñendo cara de paisaxe agora mesmo, de paisaxe outonal, obviamente, Total, claro. obviamente. ¿Lembraste daquela publicidade de este hombre apostó todo al negro y perdió? Que era un, Sí. que daba así como patadas, no, É era, que- era outono. Ah, vale. Sí. Eu outro día vin un extracto dun programa de 1987 Sí. da televisión española Sí. que era presentaba Enrique Simón. Lembrades a Enrique Enrique Simón? Simón, claro que sí. Enrique claro que sí. Simón. O sea, que que- tenga luces, ¿no? Que- Sí, que Era un pouco o Steve Gutenberg que español, di- ¿no? Que dicía Simón tal. Bueno, pois estaba Enrique Simón e Pepe Carabias, o grandísimo Hombre, Pepe actor Carabias. e actor de dobraxe, Sí. que aparecía, era un programa ademais de literatura e de literatura de lingua. Bueno, claro, era outro literatura tempo. de lingua. Sí. Que concepto. El saía como outono, ¿No? vestido de outono. Entón dicía aos rapaces que debían ter 11 anos máxime. Bueno, pois hoxe, veña, o outono sae en moitos libros. Por exemplo, pois vou ler un extracto desta novela de Gabriel García Márquez de Sin Mima, como nos fomos perdendo ou como foi o conto, porque tiñan 11 anos, ou 12. Pois sí. En fin, bueno, pois nada, pois un saúdo para Pepe Carabias. Pepe Carabias, sí, non? Sí, Sí, Pepe sí, Carabias sí, sí, aínda sí, sí. sí, Vale, sí. moi ben. Rosa pois- León? Rosa León tamén. Ah, Rosa sí, León Inda. tocaba co irmán de Javier Crae. Oh. Que tocaban así de cantautores daquela. E logo tamén a da bruja de Gulugú. ¿Sabes lo que pasó? ¿Sabes lo que pasó? Toda brujería. No, efectivamente. Isto de Encontrar Martín tamén, Rosa León. Rosa León marcou O que ti Primero dicías, cantó, Carlos, que todo primero fresh, cantó- todo Qué fresh. fresco. Primero cantó al alba. O sea, Al que una alba. cosa, al alba. Después como a- Mecano, misma, e que estamos Claro. con conceptos E fresquísimos. despois a dixo, mira, isto non, mellor dedico como tema infantil, sabes que non. Sae moito É máis Nacho fácil, Cano máis neste programa últimamente, por lo que se xa. En fin, bueno, imos Contemplade, Rosa León, en liberdade. Tranquilos, non pode reproducirse. Sabes que a nos ten? Como vai reproducirse, Rosa León? Bueno, ben, en fin. Pois nada. Hai que decir yo xoites, Collen a mostra do ADN, no da sangre. hai que decir yo xoites co estudio Está conservada en ámbar. Había un mosquito en la mandrágora. Se falan todos a vez, Non vale. rompenlles os un Enrique tímpanos. Simón. Iso estaría guai facer un parque xurásico, Sí, pero sí. imagino. Sí, sí. E aquí que tedes? Nada, aquí hai un Pepe Carabias. Disfrazado de outono, bueno, en fin. Pepe Carabias extendendo isto. Sí. En fin, co ollo, Pepe Carabias co ollo moi pegado ao cristal. Oh, mira, está vendome. Aprendeu a abrir portas, Pepe Carabias.
Un vaso de auga tremendo. Porque se achega Pepe Carabia. Un Carabia Raptor era. En fin. Bueno, imos coas efemérides Vendo no aleatorias. retrovisor a Pepe Carabia. Bueno, no micrófono. E o gordiño de gafas suando. No micrófono 5 para lá segue un programa paralelo. No micrófono 1 para aquí, ou como que non. Imos. Bueno, pois imos A o ver, ¿quién abriu o parque geriátrico? ¿Ti? parque Hablando de Parque Enrique Simón. geriátrico. Bueno, imos buscar unha data para Pini para que nos analice unha efeméride e a data do día é 16. Perdón, que Pini está agora, espera, estamos perdendo. Pini está na illa xurásica. Sí, o 16. Os dous 16. parrulos. Efectivamente. 16 e vexamos que mes. E o mes é 16 de setembro. 16 de setembro, mira, hai pouco foi. Pois imos ver que aconteceu de setembro, sí. Imos ver que aconteceu un 16 de setembro. Era luns, sempre luns o 16 de setembro. Sí, porque empezaban as clases. O 16 de setembro, 259º día do ano no calendario Pequenos gregoriano. robos. ¡Hola, Enrique Simón! E o 260º nos anos bisestos. Quedan 106 días para finalizar o ano do calendario gregoriano. Dito isto, imos ver que aconteceu, porque, por exemplo, mira, un 16 de setembro do 307, Pepe Carabias. Pepe Carabia. Naceu Pepe Carabias. Pepe Carabia, disfrazado de outono, non. O 16 de setembro de 307, o emperador Valerio Severo é capturado e engallolado en 3 tabernae. E máis tarde é executado ou obrigado a suicidarse despois de que Galerio invadira Italia sen éxito. Polo tanto, despois de que Galerio non invadise Italia. Pero é como obrigado a suicidarse, entón non se suicidou. O sea, Obrigado a suicidarse soa moi Isto non mal. é. De aí ven o de Portugal, ¿no? Obrigado. Aquí, claro, obrigado. Claro, Aquí por aí. cando ves que na Wikipedia hai que meter man, porque ás veces, bueno, pois iso, temos unha data, temos unha efeméride, temos un dato tamén, e temos o mellor analista deste lado da frecuencia modulada ou do podcast, Sí, señor. que é Alejandro Martínez Pini. Ole. todos seus amigos. Alejandro Martínez Pini, xa sabes que o 16 de setembro de 307 o emperador Valerio Severo foi capturado e engallolado en 3 tabernae e máis tarde foi executado despois de que Galerio non invadise Italia. Básicamente. De que estou reformulando o que pon aquí para que se entenda. Chama aí a Wikipedia. Estou chamando agora mesmo. Mentres eu chamo a Wikipedia, ti tes algo que engadir a Sí, isto? foi capturado nun Peugeot. O 307. Sección de Pini. Non o vin vir. Pasoume como con Vidal a eles. Bueno, en fin. Definitivo, Gracias, foi Pini. definitivo. Obrigado a suicidarse. Bueno, en fin. É un concepto que non. É un concepto un Creo que tanto a próxima estrano. vez Concepto regu, que que- esté a sección de Pine voulle a gritar ¡Obligado a suicidarse! No, hombre, non, iso non. No, pero que quero dicir A que min como suena gústame, un pouco a... Obrigado a suicidarse é nome de grupo de Sí. pop dos 80. Non sei se terá bo resultado. Obrigado a suicidarse. Bueno, agora mesmo posiblemente non, pero daquela daba igual. Pero que pode, en Portugal tería outro significado. Claro, sí, bocadinho de presunto, por exemplo. O de grunge. No grunge tamén quedaba. Xamóns implicados, non? Jamones implicados, presuntos En vez de Nirvana, obrigado a suicidarse. Efectivamente. Hoxe vimos- Presuntos hoxe obligados, vimos- ¿no? Presuntos obligados. Presuntos obligados. Hoxe vimos de aire acondicionado, de frescor, ¿no? Sí, vamos, a naftalina. Bueno. Imos. Non hai polilla, por lo menos non hai polilla. No, con polil no hay sitio para las polillas y sí para los buenos olores. Durante como os lutiers, de ¿no? Cruz Verde. Eficacia aprobada. O Nopol, que era de... Los lutiers eran Nopol. Nopol, la fortaleza. Xa só quedan persoas de 50 para arriba. Parecenme novos. Imos continuar co programa, amigos e amigas, por fin, despois de uns cantos programas, nunha nova temporada, volve
unha das nosas seccións favoritas. A sección na que Fran Rodríguez vai descubríndonos algúns deses tesouros que el ten na casa e que comparte non somente co todo o equipo do Como que non, senón coa súa audiencia. Porque, amigos e amigas, volvemos a abrir nunha nova temporada, na 8ª, do Como que non, as portas do Museo Mutante. Co seu arabesco e todo, Fran Rodríguez, benvido, como estamos? Moi ben, moi feliz e moi contento de estar aquí de volta co museo e ademais vimos, como xa falaramos fai tempo, con moita novidade, novas marcas, merchandising diferente. A ver, o que dixen antes non é mentira, porque ti dixéchesmo que... Non é mentira. Pero isto está un pouco vencellado unha marca que se chama, que é a que imos a presentar hoxe, que se chama Super 7, e que fan o que eles chaman Ultimates, que xa sabedes que este concepto tan moderno ahora no coleccionismo de figuras definitivas. Claro, non? O Ultimate é como as figuras con máis puntos de articulación posibles. Sí, ¿vale? sí. O sea, que están moi coidadas en canto a súa E veñen con todo tipo de complementos física. Ten varias caras, ven con varias formas de mans. Completiño. Vale, moi ben. Entón, casualmente, hoxe imos falar dunha película que, aínda que moita xente pense que pode ter un montón de merchandising, porque realmente é o que leva a pensar, non sei por que a cabeza, no seu momento non o tivo, e agora estánse recuperando esa película, eses personaxes para facer esta maravilla que vos vou ensinar agora. É o momento no que Fran Rodríguez ven con plástico e todo, ainda non me deu tempo. Como? Pero que me estás contando? Sí. A ver, Mars Attacks. Aquí o temos. Que é unha das primeiras figuras a este nivel que saen de Mars Attacks, por increíble que pareza. A caixa sabedes que ven totalmente inspirada nas estampas orixinais de Tops, que sabedes que Mars Attacks vende unha colección de cromos moi que se vendeu moitísimo nos anos 50, nos 60, e aquí vedes as ilustracións orixinais, ven cunha reproducción, como podedes ver, dun deses cromos, e toda a leyenda que fala da película e destas personaxes, non? Dos marcianos de Mars Attacks. Por outro lado, o boneco en sí está claramente inspirado, é unha réplica dos bonecos que fixéronse dos personaxes que se fixeron tan populares no Mars Attacks de Tim Burton. Nova marca, xa vos digo. Como é? Seven Eleven. Super 7. Están especializados neste tipo de formatos. Podedes atopar todo tipo de figuras, incluso figuras de wrestling, Carlos, por certo, que tamén están metidos nese mundo. Mira, ese é o meu guilty pleasure que falábamos a semana pasada, a loita libre. Sí, e sobre todo para os amantes de Disney, pero do Disney máis clásico, hei de dicir que Super 7 ten unha colección absolutamente increíble de figuras de Alicia en el País de las Maravillas, fantasía, tamén neste estilo super articulado, pero cuns acabados e cuns complementos de auténtico luxo. Así que é unha marca moi a ter en conta. É verdade que todavía segue sendo un pouquiño cara en relación con outras marcas como NECA, como McFarlane. Por si se pode saber. Sí. Estas figuras andan en torno aos 60-70 euros. Vale, se a comparamos con Ultimate de NECA, que pode estar de 35 ou 45 euros, hai unha diferencia, pero tamén é verdade que as licencias que ten Super 7 non son licencias que todavía chegasen a NECA ou a outras marcas mayoritarias. Ou seja, ten moita exclusividade en certas... Chegou a acordos o mellor con... Sí, porque digo vos, invito a todos a que o visiten. As figuras relacionadas co Disney clásico son un auténtico placer, unha auténtica maravilla. Pero falamos, por exemplo, do Mickey, falamos de todo tipo de personaxes. E la madre de Bambi no sale. Sí. Bueno, sí, pero sae pero un pouco mal. Sale calcinada. Sobre todo, para os que aman como eu amo o Alicia no País das Maravillas animado de Disney, a película original de debuxos animados, botade un vistazo, porque realmente a colección que ten Super 7 é absolutamente maravillosa. A nivel de escultura, de acabado, de pintura, de materiais, nótanse eses cartos extra que pagas pola marca.
É Bueno, que, Fran, dis que Mars Attacks non tivo moito merchandising Sí. no seu momento, pero o que a xente non lembra é que Mars Attacks foi un fracaso de Sí, total, taquilla. total. É moi curioso porque ese ano, mira que para min é un ano moi especial porque é como tan antagónico, ese ano tamén se estrenou Independence Day que estaba como no outro extremo, non, do concepto de películas do espacio, pero para min é unha das obras claves de Tim Burton. Independence Day converteuse, isto é unha chorrada que vou dicir, pero converteuse nun running gag para min durante 20 anos, porque cada vez que alguén non se lembraba, se alguén falaba comigo e quería dicir o nome dunha película e non se acordaba de cal, eu sempre dicía Independence Day. Estive en 20 anos facendo a mesma estupidez e logo hai xente que o colleu. E xa está. Como de Vidal. Correctamente. Pero ben, volvendo que di Dani, Mars Attacks é unha auténtica delicia como película, non? Parece que che pareceu un comentario sen interese. Pois para min tivo moito... Foi parte da miña vida, pero pode seguir. Por favor. Claro, es que podo dicir, perdón. 20 No, anos. no, adiante. 20 anos, Eu non quería, Carlos, eu non Independence. quería. Pero Logo, 20 anos non é moito tempo. 20 anos non é nada. Que a ti que te Que gusta Gardel. Que febril la mirada. Claro. Efectivamente, Fran- a pregunta que acabo de facer Pablo hai moito de por que eu non contesto tamén, porque está claramente é unha cousa túa, unha pedrada túa. Sí, como... Fran, como hai que lembrar que Mars Attacks foi un grande fracaso como o chiste de Carlos durante 20 anos. Bueno, a ver, non é de todo certo porque houve dúas persoas que o colleron, vale? Bueno, moi ben. Eso porque ten que presumir da xente Unha que por o década, colleu. unha persoa por década. Que, Non, que eu bueno. son deses de... Non, que eu son de público Bueno, selecto. xa o dixo no anterior programa, cada un vai á súa velocidade. Efectivamente, cada un vai ao seu ritmo. Bueno, de Mars Attacks. Non, o que dicía Super que, Seven. que esta película o sea, para min é unha das máis destacadas de Tim Burton e ademais é a súa homenaxe particular ao todo o cine dos anos 50 e 60 relacionado co espacio, toda a ridiculez, non, que moitas desas películas gardaban no seu corazón, deberían facerse máis películas como Mars Attacks. Non era consciente, agora falando en serio, non era consciente de que Mars Attacks fose no seu momento un desastre. Perdón, Pini, dicías? Sí, Que eu fui un velocino. Pois entón non me explico como sería o fracaso. Fuches ti Porque e as dúas que non persoas que publiquei colleron en redes, olvideime. Vaite chamar Tim Burton dicindo Pini, foches tío que foi ao cine e tal. En toda España. Bueno, pois nada, pois xa sabedes, se queredes ver imaxes, imos sacarlle logo unha foto para colgar nas redes sociais, imos facelo durante todos os museos mutantes desta temporada, entrades @ como que non radio e aplauso forte para Fran Rodríguez que abriu de novo as portas do Museo Mutante. E dito isto, chega o momento máis agardado por Dani Lorenzo. E por outra xente tamén. E por esas dúas persoas que collean o chiste do de Independence Day. Porque, amigos e amigas, Alberto Cuña volve a enfrontarse unha temporada máis ao concurso CQN! ¿Cómo que no presentan? ¡A concurso de que con Alberto Cuña! Bueno, o concurso CQN ten dúas partes moi claras, a primeira e a A segunda. explicación. Hai tres partes. A primeira, moito máis claro. a explicación e outras. Carlos, poderíamos decir que este é o único concurso no que a explicación é máis complicada que o concurso en sí mesmo. É moi probable, sí, é probable. Bueno, hai xente que colleu xa, dúas persoas, os mesmos que colleron a broma de Independence Day. Imos co acumulador de puntos. O acumulador de puntos é a primeira proba, son 30 segundos. Eu vou che ler un enunciado destes e ti tes que dicir cousas, respostas que teñen que ver co enunciado. Nomes de políticos, pois veña, non é o caso, non? Pero tes 30 segundos, temos o home do tempo, noso pemán particular que é Dani Lorenzo, que en canto chegue aos 30 segundos vai tocar esa campa, ese cencerro. Se repites, non contabilizamos, pero non paramos o tempo. Por lo tanto, segue o tempo preciso ata que rematemos eses 30 segundos. Comezamos hai 2 semanas. Hai 3 semanas, concretamente. Comezou David Amor. Eu teño aquí 15 enunciados, porque son 15 os convidados e as convidadas que van pasar polo Como que non nesta temporada. O 3 xa está elixido, polo tanto, quedache do 1 ao 15 menos o 3 o enunciado que queiras e vemos que che toca. Dime un número do 1 ao 15 menos o 3. O 13. O 13. Aí. Intentando. Bueno. Intentando aí. Bueno. Non é das máis doadas. Bueno. Non é das máis doadas, pero creo que se pode facer.
tes 30 segundos, non te Creo que preocupes. se pode facer. Non, creo que se pode facer unha boa puntuación, Esto- pero non é, por exemplo, David Amor hai 3 semanas tocoulle nomes de actores vivos ou mortos. Creo que era máis fácil, máis doada. Estas son palabras rematadas en AN, en an, vale? Palabras rematadas Vale, nomes propios, saben o non? sí, son todo tipo de palabras. Palabras rematadas en AN. En galego. En galego, mayormente, ¿vale? Pero bueno, se estás moi perdido, o mellor damos algunha por boa. Non é a premisa máis doada, pero creo que se poden conseguir bastantes puntos. Tes 30 segundos. Tamén vale en sitios Vale, de tamén. todo son palabras, Vale, palabras aquí. todo Tira. tipo de palabras que existan e que se podan recoller nun diccionario, ¿vale? Pero bueno, Vale. podrían ser, bueno, neste caso plurais, ¿no? Pero calquera variación que podamos que exista, que sexa unha palabra real. Vale. Tes 30 segundos. Alberto Cuña preparado, Dani Lorenzo preparado. Tes 30 segundos para dicirnos palabras rematadas en A-N. Tempo. Capelán. Candeán. Aquí. Galán. Galán, ¿no? Can. Verán. Verán, tamén. Valencián. Tran. Sigue. Valencian Trantán tamén vale. Claro, tamén. Irán. Ouviarán. Ouviarán. Ourensán. Sigue. Ourensán. Dirán. Ourensán. Cantarán. Tempo. Ai, que magua que non seguise por aí. Cantarán, oirán, verán. Son palabras, ya dixen que Croissant. Croissant, claro. 1, 2, 3. Langrán. 6, 7, 8, 9, 10. Bueno, de todos os xeitos, para ser unha das complicadas, está moi ben porque foron 11 respostas correctas. Non, 11 respostas correctas. Cabía de todo. Claro. Pero é que tamén non é... Claro, se empezaba polos verbos e tal. Se chegas a entrar aí o mellor Claro, nos claro. 10 primeiros segundos aínda sacabas máis Sí, palabras. sí, Pero sí. bueno, que está moi ben. Son 11 respostas, son 11 puntos que non che quita ninguén e agora imos coa segunda parte que son a parte das preguntas, as apostas e o sobre sorpresa. Veña, imos algo, veña. Hai unha parte que xa coñeces porque como cando ti viñeches. Temos 5 preguntas, hai 6 sobres aquí. En cada un dos sobres hai unha temática. En canto coñezas a temática, vale? Ti apostas estes 5 cartóns que tes diante. Son 5 puntuacións, 2, 4, 6, 8, 10. Unha vez que utilizas unha puntuación, bórrase e continúas. Vale. E para axudarte, como hai 5 preguntas que hai que contestar, hai 5 roldas e hai 6 sobres, se hai unha temática que non che mola, podes descartala. É o primeiro comodín, por dicirlo así. Descartamos e sigue xogando co que queda. Veña. E despois, na segunda pregunta e na cuarta pregunta, son obrigatorios coller un sobre sorpresa. Tes aí diante o que hai dentro do sobre sorpresa. Sabes que hai 4 sobre sorpresas positivos e 2 que son un pouco máis negativos. E na última pregunta, é optativo utilizar o sobre sorpresa dependendo de como vaya o conto. Pero despois xa escolles. Veña, Moi ben. pois comezamos. Cal queres? Que sobre queres? O azul, veña. O azul. Pois imos ver que temos no azul. E no azul temos... Non podo, o sea, non o podo creer, de verdade que non o podo creer. A ver... Himnos. Himnos. Sempre me toca a mí dos himnos. Bueno, é que é un clásico. É un clásico. É un clásico. A semana pasada... É non, a como- semana pasada non hai 3 semanas, non a semana pasada. David Amor entrou polos himnos, non quixo outra, porque descartou unha e tivo que comela. É un pouco como o Thanos deste xogo. Sí, como os, Thanos. os Bueno, himnos. Podes descartar ou podes xogar, como ti queiras. Vou descartala dos himnos. Bueno, Porque bueno, a última xa- vez foi un Mellor, pouco... mellor. Bueno, pois... Mellor. Himnos, Pini dixo que é mellor. bueno. Pois agora hai que roer o que queda aquí, Veña, Todo, veña. o negro. Física O teórica. negro. Física cuántica. Cine. Cine, veña. Aí ven, aí Pois ven. canto apostas? Veña. 11 puntos que tes. Joder. 10 puntos. Sí, o cine, Moi sí, ben, o cine. pois veña, 10 puntos, imos... Presión para Dani. Imos Presión para escoitar Dani. un pouco... Controla moito de cine, Alberto. Veña, vamos. Bueno, pois imos ambientar a pregunta. Sí. Veña. É unha das miñas bandas sonoras favoritas. Randy Newman é maravilloso, a min gustame moito. Esta é unha das principais
das que deron o pistoletazo de saída a Pixar despois de Toy Story, que é Monstros S.A. Non imos falar de Monstros ni de Toy Story, pero que sí que imos falar de Pixar. A pregunta ten que ver con pelis de Pixar e di así: cal destas películas de Pixar non dirixiu Peter Docter? Ok. E as opcións son Upside Down, do revés, Up, Soul e Upside Down 2, Joder. del revés 2 ou do revés 2. E estas son as opcións que temos e son 10 puntos que ten xogado. Eu creo que podemos empezar a descartar e abrimos xa tamén o abano para todos os membros do equipo para que vayan dicindo se saben cales son as películas que non... Bueno, sabedes cal dirixiu Peter Docter? Seguro hai algunha. Dani Lorenzo está xa alonxadísimo do micrófono porque está sugando, pobre. Ti sabes algunha... Tes algunha idea, Alberto? Agora Cuña? mesmo non. Vale. Pero Hai solamente unha delas que dirixiu. que non Ah, que non dirixiu. dirixiu. As outras tres sí. A ver, podes repetir, As outras Carlos? tres As outras son 4. Vale. Podes repetir? Temos Upside Down, Up, Soul e a segunda parte de Upside Down do revés. Achégate ben o micro. Dani. Para mí, eu creo que Up sí que é de Doctor. Peña, vouche dar por boa porque non é doada a pregunta. Up é de Doctor. Sí. vale. Veña, Vale. deixoche descartar esa e a Alberto entón tamén. eu diría que Soul é a miña aposta, porque é complicado. Se dirixiu a primeira é posible, porque a primeira non a primeira de Upside Down dirixiuna el con un codirector que ten ademais un nome gracioso. A mí parecíame gracioso no momento da estrea e lembro a facer algún tuit Polo tanto, ao respecto. segundo ti, Up e Upside Down Eu creo que sí. están dirixidas por Peter Docter. Eu creo que sí. Entón, quédanche Soul, e quedanlle tamén a todos e a Alberto, Soul e, do revés, Tous. Ti usas a lógica de que é probable que dirixise a segunda porque dirixiu a primeira. Sí. Eu vou tamén utilizar a lógica para dicir que do revés a primeira parte e Soul son extremadamente parecidas no conceptual e que en Pixar existe a tradición de que os mesmos directores faganse cargo das secuelas, non tanto en Disney, pero en Pixar sí. Polo tanto, eu estou con Dani en que Soul non é de Peter Docter. E sabes que pasa, Fran? Que o proceso de dirixir cine de animación digital é un proceso de moitos anos. Sí, sí. Entón, entre del revés, que debe ser do 2016 Tes ou moita razón 15, e Soul, que é de 2020, pode entrar o Sí, tempo, pero eso tamén reforza a miña teoría de que son películas semellantes que non proceden do mesmo autor, pero que nesa longitude no desenrolo dos proxectos poden acabar resultando semellantes, Sí. non? Vale. eu apostaría por Soul, que o mellor é de Andrew Stanton. Pode ser. Eu por caras apostaría, non apostaría por Soul. No. Pero por caras, Bueno, pero o que por ten- caras eu non apostaría eu- por Soul. Eu cegamente estou con Dani. Non te fíes tanto No, de Da min, igual. eh, Cegamente. Xustiza cega tamén era unha película. Ou seja, que do revés hai unha tradición, non? De repetir Polo xeral, sí. polo xeral. Será a la hora de Cunqueiro. Sí. Agora sí. Ahora xa, Vigo sí. non antes era xeral, agora outro Bueno, hospital. era Almirante É a- Vierna, é a cara antes de que ser ten. Seral. Bueno, É a cara que pon, eu teño que preguntarlle a Alberto, porque o que vale. está concursando é o que va, pues, No, mantéñome no meu posicionamento. hai que manterse. Iso é Veña, imos coa importante. corrente. Imos coa corrente. Ás veces a corrente tamén Da igual. a veces leva Non pasa nada. a bo porto, ás veces leva ao fondo. Bueno. Del revés e Up son de Peter Docter. Hai unha destas dúas, Soul e del revés 2, que non son. É preciso unha resposta Está lle dando definitiva. voltas, Hai demais. Está lle dando 10 moitas voltas del puntos. revés 2. No, hai 10 puntos en Eu se xogo. coñezo a Carlos. Del revés
É que se fora certa… Soul a unha. No, eu non diría eso. Pero é todo sensación, Veña. Eu non diría Soul. Soul, pero toda sensación. Mayra Gómez 3 Andy. As dúas. Eu aguanto. Non aguantes, del revés do… Eu preciso escoitar a túa resposta. Esto pareceme cuando aquela que quitou o paquete de sal e dixo que non sei, aquel paquete que era sal que transmitía non sei cuánto. Que estás dicindo que Dani e que Fran están quitando algún paquete de sal de algún No, lado. Estás Bueno, vou dicir del revés 2. del revés 2 a unha. Del revés 2 as dúas. Veña, sí, del revés 2. Pois a resposta correcta del revés 2. Sí, señor, claro que sí. Sí, señor, non quixo. Foi dirixida por Kelsey Mann. Claro, home, que sí, Hombre, joder. que sí, joder. Son 10 puntos, son 21 puntos para Veña, Alberto veña, Cuña. Bravo, bravo. A En miña fin. reflexión queda aí anotada en reflexionsdemierda.com. O codirector del revés Inside Out chamábase Ronnie del Carmen. Eso, Inside Ronnie Out. del Carmen. Bueno, Ronnie Veña, del Carmen. a Vermella. a Vermella. Ten nome de cantante de orquestra. Ronnie del Carmen presenta. Eu sabía que o codirector era simpático. ¿no? Música. Música. Música, lembro que é segunda pregunta, polo tanto hai que apostar e tamén hai que coller sobre sorpresa. Pero primeiro apostas. Música, canto apostas por música? Música é forte túa tamén. 8 puntos e hai que coller un sobre sorpresa. Moita sorte. Les, por favor, colle, abre, mira, abre, lee o que hai dentro, pégate. Multiplica su apostado por 2. Sí, señor, moi ben, moi ben. bueno. 16 puntos. Bueno, por lo tanto, se acertas, son 16 puntos. Imos descartar xa este sobre sorpresa Descarta. e imos escoitar isto. Dalle. Baile de sapito. Sí, sí, sí. A la Gela Vignoni. Sí, sí, sí. Jota Aragonesa. Sí, sí, sí. La Marsellesa. Sí, sí, sí. Estamos escoitando concretamente unha desas interpretacións en directo das que falábamos a pasada semana dese derradeiro concerto de Siniestro Total no Within Center con Miguel Costas de novo É a canción voz. precursora de Mueve tu cucu. Sí, Que claro, foi a claro. adaptación latina que fixeron moitos anos despois, Ese ¿no? era o fillo de Betty Misiego. Efectivamente. Sí, non, Sí, ese sí. era cachete con cachete. Mueve tu cucu tamén era del. Tamén era del, sí. de Misiego. Cantina nas orquestas ata reventar. Mamá. Estaba do cucu e do outro. do cachete Está con libre cachete. aínda, non? Bueno, veña. En que disco atopamos este tema de Siniestro Total? Obviamente estamos falando da versión original. E as opcións son El Regreso, Menos mal que nos queda Portugal, De hoy no pasa, Bailaré sobre tu tumba. Tamén isto, se o fallo… Non, é complicado, é complicado. Bueno, podemos descartar, digo, por si hai dúbidas, descartemos como antes. Eu vin a Pini moi asertivo. A ver, Pini, ti cal descartas seguro que algún tes. Vamos, descartou todas Eu menos penso unha. que menos mal que nos queda Portugal. Ti pensas que menos mal que nos queda Portugal. Directamente. Sí, eu tamén penso que menos mal que nos queda Portugal, pero… Que tes dúbidas en algún? Como moito con bailar sobre tu tumba. No, Bailar sobre tu Pero tumba, no, non. penso Bailar sobre que tu no. tumba non. Eu penso que… Pero non pasa sobre eu tu estaría, tumba. estaría entre El Regreso No, no e regreso. menos mal que nos queda Portugal. No Pero regreso seguro que non. penso que menos mal que nos queda Portugal, sí. Pois a resposta definitiva é… Menos mal que nos queda Portugal. correcta, sí, señor, claro que sí. 16 puntos máis. Menos mal, están escoitando os compañeiros de Matoma vanme matar, se non acerto esto. 37 puntos. Un aplauso, 37 puntos, que non está nada mal, cuidado, ¡Bravo! Veña. Vou menear el bullarengue. Pois veña, seguimos, que estamos na terceira.
Vamos con la tercera que decían las sevillanas. Ay, Vamos. Ay, dame la tercera, que la como toda entera. Ay, Carmen de a Mairena. verde. Facendo ouija hoxe. Ay, Imos a lo. carne. Ay. Series de televisión. Series de televisión que quedanche 2, 4 e 6 puntos. E temos xa utilizados os cartóns do 10 e do 8, que é o mellor poder recuperar algún sobre sorpresa na cuarta pregunta, pero bueno, imos xogar 2, 4 ou 6 puntos. Series de televisión. Vale, vou xogar... Está escollendo 4 puntiños. Pois, se che parece, Pini, imos escoitar isto. As caras no estudio como que non son de intranquilidade por parte do concursante Alberto Cuña e do resto do equipo. A pregunta é moi sinxela e directa. A que serie de televisión pertence esta sintonía? Sube un pouquiño, Pini, por se acaso axuda. Eu digo que... A ver que está falando aquí Podo dicir? Fran Rodríguez. Sí, adiante, Fran. Eu digo que isto é o Urxencias ou Hospital General, pero eu diría que Urxencias. ER. Emergency Room. Emergency Room, Urxencias, unha serie americana. Hai máis... Non, agardaba as opcións, aí a ver se había 3 opcións para descartar outras, pero... 4 puntos en xogo. Ese comentario que fixeche de serie americana. É que polo medio hai un tramo de guitarra na sintonía Sí. que faime pensar en serie española. Pero eso que pode ser Hospital General, ¿no? Hospital Central. Hospital Central. Sí. Hospital Central. Non ten pinta, Sí, o que pasa é que ao final é que como moi Sí. neoyorquino, ¿no? Ese saxo, eu estaba pensando en Sí. algunha de policías. Rollo Sí, My eu estaba Hammer. tamén coa... Rollo My Hammer ou Sí, algo pero así. My Hammer era porque esa era moi... No, pero My Hammer era Que era noites rosas de Harlem. Steven a piques de poñer My Hammer, Steven Spielberg. Steven Spielberg. Sí. Temos dúas opcións. Polo momento, Urxencias ER e Hospital Central e alguén apuntou algo máis, pero desde logo as caras son de Sí. son Aquí de, esto no- de non Non, saber, eu realmente non teño nin idea desta sintonía. non sabedes. Non, eu non a sei. min Non a sei. esta sintonía teño que dicir que outro día hai un mes e pico. A ver, poderías poñer outra vez? Bueno, Carlos? espera, Pini, que xusto puxemos agora o fondo, pon arriba Ahora a que ya sintonía. da la pista, A ver. faime ese pico. Non, digo que me puxeron na Atalaya do Friki no concurso de bandas sonoras que eu me esta. Sube un poquinho, Pini. Se me acaba de meter na cabeza, Española non é. se me acaba de meter na cabeza tamén outra opción Urxencias non me que suena. lei e orden. Lei e orden. Eu estaría máis por aí. Estaría máis por aí. Ou non hai unha Non é de médicos, si esta música non é de Non, médicos. non. Pero Pois pode que ser, pode ser non lei hai e unha que orden, Blue Bloods ou No, pero non eu penso é máis esta canción é máis coñecida. Bueno, a pista esta de banda americana ou sonora. non podes dicila, non? Xa dei moitas pistas, o sí. Eu estou máis con Franco de Lei e Orden. Sí. Lei e Eu orden. se tivera que decir algunha, diría Lei e Orden. Ou de abogados, rollo La Lei de Los Ángeles ou así. La lei de Los A lei de Los Ángeles. Ángeles non era esta banda sonora. Non? Eu penso que non. Pois veña. Bueno, pois nada. Pois o que digades, porque non vexo Lei e orden pode ser. moito idea. De feito, creo que é unha das preguntas que máis perdidos vexo en xeral Sí.
de toda a historia do Porque é concurso confusa, TQN. porque hai moitas bandas sonoras destas series que son moi semellantes. Moi semellantes, sí. Cando vos diga. O sea, que non é ni lei No, orde. digo, non sei, cando vos diga, o mellor. Bueno, veña, Quedo desabrallados. Los Ley ladrones orden. van a la oficina. Máquina baja. Bueno, cal é a resposta? Vou con Fran con lei e orden porque non teño ni idea. Realmente non sei. Pois a resposta correcta era el comisario. Esta é a sintonía del comisario, a serie que foi protagonizada por Tito Valverde durante tantísimos anos en Pois Telecinco. era española, non tiña pinta, Había unha guitarra por ali no Eu medio. creía que iades ir por aí, pero ao final estabades Pois Pero non. que non parece Estaba moi española, perdido. No, Hoxe no, no, terrible, Hoxe Sí, fatal. sí, sí. Policía será. Bueno, fatal non, porque ten 37 Que puntos. preguntas máis horribles fai Carlos hoxe. 37 puntos, quero dicir, para poñer un pouco Penso en que hago en contra de Alberto Cuña, pero non un quero pouco en meter cizaña. perspectiva, hai que dicir que faltan dúas preguntas, un sobre sorpresa obrigatorio e outro factible, e está só a 10 puntos da puntuación máxima de David Amor da semana pasada, que foron 47, o sea que non vai mal, Alberto casi prefería cando Carlos o chamaba e ao final non viña. Bueno, hai que escoller un Con esta sintonía, sí. unha pregunta. Veña, o amarelo. O Está amarelo. moi barroco. Sí, ese non é barroco é barraca, como Sí, dicía sí, Lumière. sí. Imitadores. Aí va. Imitadores, tes 2 puntos e 6 puntos. Cantos queres? Bueno, tirarei polos 6 porque ao final Vale, moi ben. Pois a pregunta di o seguinte: cal destes Non ten imitadores? que coller sobre. Ai, sí que claro, ten que coller sobre que é cuarta, verdade? Ten que Grazas, coller grazas. sobre. Moi ben, moi Moi ben Pini, visto. xa me- Moi ben visto. Sí, colle que o mellor. Ah, pero Pini aprendeu esa instrucción. Home. Que di, por favor? recuperas un cartón de apostas xa utilizado. Pois recuperas un cartón de aposta xa utilizado e tes 8 puntos, 4 puntos e 10 puntos para a última. Joder. Entendo que pola tontería é a segunda vez que saes 10 puntos que recupera. Bravo. Moi ben. Moi ben. É unha das novidades desta temporada. Digo que a pregunta é cal destes imitadores é máis novo. E as opcións son Raúl Pérez, Carlos Latre, Alberto Cuña. Estas son as opcións. Cal deles é máis Non. novo? Eu diría Raúl Pérez. Se eu estou por Raúl Pérez. Non. Es que Latre é moi xoven. Que Latre empezou moi novo. Moi novo. Noviño de todo, con 19 sea, un anos rapaz. prácticamente, un rapaz. Pero empezou tamén fai... O sea, que 24 anos, empecé en Crónicas, non? ti descartaste, non? Sí, eu sí. Ti descartas. Sí, porque Non son, fixo aí pouco. son maior que Un eles. especial de 25 anos, algo así. O que pasa é que Raúl Pérez é como máis de idade máis indeterminada. Claro, claro, aí está a cousa. Aí está a cousa. Pero... Coñecendo a Carlos, a diferencia será dun ano ou 2 anos. Seguro. É de 3. Claro. Claro. Ves. Pero mira como disfruta cando o di. A diferencia é de 3. É de 3. Non é de un ano nin de 2. É de Vale. 3 anos. Eu vou dicir que é Raúl Pérez. Veña. Sí, porque Latre ten esa cara niñada, pero engana. Sí, pero... Late debe ter 44 ou 45. Eu vou dicir que é Raúl Pérez. Que además foi o que entrou máis tarde. Un é do ano 76 Sí. e outro é do ano 79. Vale. Estes son os datos que dou e ata aquí podo Pois se ler. Latre cando empezou tiña 18 ou 19 anos, o dos 79 Latre. Claro. Porque Latre, Aí está. se eu non me lembro mal, arranca en Crónicas Marcianas. Sí. Crónicas Marcianas debe empezar no ano 2000 máis ou menos. Non, antes. Sí, no 90 e algo. 98. Antes, de feito, diríache que eu estaba na facultade, que eu licencieime no 2000, e eu penso que daquela xa estaba morrendo Crónicas Marcianas. Non, eu estudiei a carreira en 2004. Sí. 2000, eu rematei a carreira en 2004, eu te diría que 2003, 2002, Crónicas Marcianas seguía Ainda seguro. había? Sí. Preciso unha resposta porque quedanos moi pouco Vale, é tempo. o máis xoven, dices, non? O máis novo. O máis novo, vale, veña, imos con Carlos Latre. Carlos Latre. Sí. Pois Carlos Latre naceu en 1979. ¡Correcto! ¡Sí, señor! Ole. Que son cantos? Pois 6 puntiños máis para Alberto Cuña Mais que os 10 fan do sobre. Esos 10.
Non, os dedos recupera para apostar. Ah, vale. Son 43 puntos. Como licor 43. Crónicas Marcianas entre 97 e 2005. Crónicas Marcianas empezou en setembro de 1997. E o primeiro, un dos primeiros convidados foi Carlos Latre. Carlos foi Tersandí. Maribel Verdú. Creo que foi a primeira. Foi unha noite de setembro de 1997. Iso lembro perfectamente. Pero lembra por Maribel Verdú, non por outra cousa. Tamén. Bueno. Porque lembro que foi o momento en que Gemma Nierga colleu la ventana Claro. e deixou usar Sí. a radio. E o señor Casamolló con el. Temos unha última, o que che tocou, Radio. radio. Tes 43 puntos, podes apostar 10, se acertas son 53, e tes un sobre sorpresa, aínda quedan, mira o que che queda, porque hai sumar 20 puntos, sumar 5 puntos, pero tamén queda restar 10 puntos ou dividir o apostado por 2. A ver, hai máis, creo que a favor que en contra, pero supoño que vas a apostar os 10, Sí, non? os 10, claro. Vale, os Temos 10. que ir a por todas. E agora decides se queres coller sobre sorpresa ou xogamos así. E quedas con 53. Xogamos así. Xogamos así. A pregunta é o seguinte: en que outro programa de Radio Galega colabora esta temporada o noso Pepe Capelán? En que outro programa da Radio Galega colabora Pepe Capelán esta temporada? E aquí hai alguén que xa o sabe, Fran Rodríguez. Eu creo que unha das últimas entrevistas que me fixeron na Radio Galega foi no programa da tarde, pero non sei se A tarde. Victoria. Que dis, que te escoitemos, Pero Fran? tes opciones ou teño No, que hai dicilo? que dicilo así a brava. Pepe colabora as fines de semana no Pensando en ti da Radio Galega. sí, señor. Bueno, Está ben. pola semana. Porque correcto, sí, señor. ¡Ah! Sí, 100 puntos. 53 puntos para Alberto Cuña, que neste Sintres ponse en primeira posición do concurso CQN. Gracias a todos vos. Moi ben, fixéchelo ben. Imos facer o que imos facer. E se colleses un sobre sorpresa, cal terías collido e que tería pasado? A ver, se colles ese sobre sorpresa, vale, agora xa está, xa son 53. Pois se chegas a coller, isto sumarías 5 puntos e terías agora mesmo Aí. 58, pero Bueno, non pero está mal, tampouco foi moito. Non hai que ser egoísta 53 puntos, moi boa puntuación para Alberto Cuña, e nos temos que marchar porque chega o Pensando en ti, que agora chega o informativo, Vai estar todo Pepe? iso. Vai Non, estar- porque está pola semana agora. Está pola semana, Ben, pero por que me fixen eu a idea de que estabas findes? bueno, porque Pepe é máis estar as findes aquí, é que será Escoita, incompatible. debe ser pola mesma razón pola que felicitei o ano 2025 no, O ano pasado. no último Sabes que este ano teño aínda ese vídeo e vou colocalo de novo para felicitar o ano. porque é reutilizable, que é algo que a xente non pensa. Efectivamente. Bueno, pois Alejandro Martínez Pini estivo nos controis técnicos, Dani Lorenzo, Pablo Sanjeao, Fran Rodríguez, e aplauso grande da noite para Alberto Cuña. E hoxe marchamos con música en directo como sempre. Hoxe imos cambiar completamente de estilo porque temos a un artista neoclásica e pouco protagonizaba un anuncio do Ministerio de Agricultura tocando piano enriba dunha batea. E hoxe está con nós aquí, vai estar con nós durante as vindeiras semanas e vai interpretarnos algúns dos temas que ela mesma compón e que imos disfrutar aquí en rigoroso directo no Como que non. Chámase Elsa Muñiz, podedes atopala en redes como Elsa Piano Music e interprétanos hoxe Invisible Sadness.